típica de Bergantiños? O Mané, un baile tradicional da comarca de Bergantiños e a zona occidental de Ordes, xorde como unha variante da xota. A súa principal diferenza radica nos característicos puntos arrastrados, sempre acompañados polo son das pandereteiras. Este baile divídese en dúas partes. Unha, dedicada a ensalzar a expresión artística dos danzantes no punto, e outra que incorpora elementos da xota para a volta. Muiñeira e xota de Gonta, Negreira. No ano 1997 achegámonos á parroquia de San Pedro de Gonta, no concello de Negreira, onde atopamos bailes de ritmo vivo e alegre. Os nosos informantes mantiñan viva a nosa cultura con tanta forza que nos foi posible preservar a súa estrutura coreográfica original. Os diversos puntos execútanse sempre en fila, avanzando a roda con distintos picados e voltas, para despois caer en fila de novo. O baile é guiado por un punteiro que indica ao resto dos danzantes as normas a seguir dentro do baile.